Levanta a máscara, home. Que teu pai e tua nai te querrá ver. Vamos a lernos un conto titulado A noite de Samaín. A noite de Samaín, 4 rapaces chamados Lucía, Paloma, Laura e Mateo foron ao cemiterio de Sanxenxo. Ás 9 da noite, todos os mortos despertaron e foron a polos nenos. Cuidado, hai un zombi. Lucía, corre, corre que che come, cuidado. Ah, socorro. Un pouco máis tarde decatáronse de que Lucía converteuse en zombi. Os demais correron para o mausoleo. A porta moveuse lentamente, facendo un chillido. Ah, hai escorpións. Mateo e Laura correron para a saída do cemiterio. Mentres tanto, Mai intentaba levantarse de que caíra ao chan. Axudarme, socorro. Paloma fora devorada por os escorpións e converténdose en zombi. Onde imos? Non hai saída, é como un labirinto. Socorro, aquí hai morcegos que me queren morder. Laura foi devorada por os morcegos e converteuse en zombi, como as súas amigas. Solo quedara Mateo, que conseguiu sair do cemiterio, e foi correndo a buscar axuda. Atopou un señor na rúa que lle dixo: Que che pasa, rapaz? As minhas amigas converteronse en zombi e están no cemiterio. Eu son un cazador de fantasmas e coido que teño solución para as túas amigas. O señor sacou unha enciclopedia de mortos viventes e ponía que para dividir un zombi hai que atopar 3 gotas de sal humana e un ollo de ratón. Os dous correron a buscar o material necesario. Aquí hai moitos ratos. Os dous conseguiron un ollo de gato, e Mateo cortouse e conseguiu as botas das súas amigas. Eles correron para o cemiterio a salvar as súas amigas. Cando se atoparon, Mateo dixo: Ali están, corre. Cando lle deron as gotas de sangre e o ollo de ratón, as rapazas convertéronse en as verdadeiras amigas de Mateo. Xuntáronse os 4 amigos, tiñan moito medo, entón non volveron ir ao cemiterio nunca máis. Grazas, Mateo. E así volveron a casa todos felices. Feliz Samaín. Había unha vez 3 nenos moi amigos chamados Pablo, Nuria e Emi. O día de Samaín ian paseando polo pobo e foron pedir un caramelo. De volta para a súa casa, viron unha casa unha fogueira. Era unha señora bella e terrorista, co seu gato negro. Tiña unha voz moi aguda e estaba rindo, acariñando o seu gato ao tempo. Os 3 amigos entraron na porta e a bella contestou: Entrar, teño moitos caramelos. Foi para a cociña, Pablo e Íñigo a seguir un día quedouse investigando. A bella non decatouse de que os nenos a seguiran, mentres que ela dicía: teño unha cera moi boa. Pablo e Íñigo correron. De súpeto, Nuria chamoulles polo auricular e díxoles: Vinde cara arriba, que atopei a habitación da bella e ten uns cadros moi extraños. Cando Pablo e Íñigo subiron para arriba, atoparon uns nenos atrapados. Quedáronse aterrorizados con ollos como a praia. Nuria estaba na habitación do lado e díxolles en voz baixinha: Correde, correde, que sube a bella. Cando a bella estaba subindo, as luces empezaron a parpadexar, como se quixeran fundirse. Nuria, Pablo e Íñigo escondéronse no armario da bella e Íñigo atopou un libro e tirou dele. Caíron cara ao sótano por un burato que tiña a casa. E atoparon un contelo cheo de sangue. Non se decantaron que a bella estaba detrás súa. Pero Pablo colleu un libro, lanzoullo. Non lle deu. A bella estaba cos ollos pechados e non se decatou que escaparon para a súa casa. Contáronlo aos seus pais e chamaron a policía. Cando foron para ali, a estrutura da casa desapareceu misteriosamente e nunca soubese nada máis da bella. Feliz Samaín. Nós vamos a presentar
de Samaín, uns nenos chamados Max, Steve, Lucía e Carmen ían disfrazados pedindo de casa en casa caramelos. De súpeto entraron nunha casa moi bella, tan bella que parecía de 300 anos. O tellado roto, as ventás cheas de tearañas, unha porta que facía un chirrido moi molesto. Pensando nos caramelos, non se decataron de que daba moito medo. Petaron na porta, pero non se abría. Chamaron ao timbre e a porta abriuse soa. Os nenos moi aterrados escapan e chocan contra un coche. Era o coche dos macarras do instituto. Sangría, Morte, Mireia e Vicky. Max, Steve, Carmen e Lucía non sabían que facer. Como tardaron tanto en decidir, estiveron moi cerca de coller, pero eles escapáronse. Decidiron meterse na casa encantada. Correron cara ao primeiro armario que atoparon, pero levaron un susto que casi les soa o corazón. Un neno aterrorizado. Miraron cara atrás e non viron os macarras. Aí é cando deronse conta de que faltaba Carmen. Non conseguira escapar. O neno fora castillar as macarras porque botaranlle papel higiénico na súa casa, pero saíron de mala xogada e os macarras enterraron no armario. Lucía preguntou ao neno: Como te chamas? El dixo: Chámame Dani. Os nenos idearon un plan para recuperar a Carmen. O plan era disfrutarse de contornos que asustar aos macarras e recuperar a Carmen. Os nenos xa na casa dos macarras tomaban aire nas manos para os ollos, camiñando de lundines moi silenciosamente achegándose os macarras e... Meteron un susto que saíron correndo e fóronse a casa con Carmen con moitos caramelos que lle escolleron no bote que tiñan os macarras. Feliz Samaín. Noutro universo, o universo do Samaín. Neste planeta, os nenos son diferentes. Son Monstros, cabazas, fantasmas, bruxas, morcegos. Lucía estaba nunha festa de Samaín. De súpeto, chegou por detrás e tapou os ollos e levou unha rastra. Os amigos do pantano sustos superan detrás dunha porta entreaberta. Lucía preguntou: onde vamos? A fantasma respondeuse: Ao planeta Samaín. como Lucía se quedou dormida polo camiño, meteron na nunha cama. Ao despertar, pegou un berro, porque non sabía onde estaba. Cando saíu da habitación, viu que non estaba na festa. Foi a investigar un pouco a casa para ver se podía adivinar de quen era e onde estaba. Despois pensou que esta casa sonáballe de algo. Mirou por unha ventana e veu ao fantasma sustos, o neno do pantano e a bruxa piruxa xogando cunha cabaza. Mais tarde, a porta abriuse. Lucía levantouse da cama moi asustada e decidiu abrir a porta. Chan, chan, chan. Estaban a bruxa piruxa, o fantasma a sustos e a cabaza planeando que lle iban a facer a Lucía. Mais tarde na alfombra atopou unha carta. A nena leu e ponía: as 4:30 tes que ir ao pantano. Así foi, e a esa hora fixada foi ata o pantano. Ali non había ninguén, solo dúas nenas normais. Cando se deron a volta, as nenas tiñan os ollos ensanguentados e con colmillos. Tamén vemos morcegos. Por detrás estaba o fantasma sustos, a bruxa piruxa e a cabaza, contando ata 3, ao rematar dixeron saltando: truco trato! Fin. Agora vamos nos a lervos unha historia chamada A Casa Embruxada. Hai moito tempo, nunha casa abandonada, un grupo de amigos foron a investigar sobre os sucesos raros que pasaban nesa casa. A casa era bella, tiña buratos, as paredes eran de madeira e tiñan manchas vermellas, como se houberan tirado un feixe de tomates. Pola cor, diría que podía ser algo máis que tomate. Podería ser viño ou tamén non prefiro decirlo. Ese grupo de nenos chamábanse Xoán, María, Anxo e Lucía. Ao chegar a casa, todo estaba roto. O sofá, as paredes, as portas, as cortinas, non quedaba unha luz enteira. Como se unha manda de elefantes entrase pola porta e arrasara con todo. Entón, Lucía dixo: amigos, mirade, que é iso? O que? Onde está? Dixo Xoán, con cara de asustado, como se houvese visto un tiranosaurio rex.
Tranquilo, só era unha pequena lagartixa de cor verde, totalmente inofensiva. Non te asustes, Lucía, dixo Anxo, facéndose valente. Pero en realidade, tiña moito medo. As pernas abaneábanse como unha biblia, e os seus dentes triscaban, e non precisamente no frío. Os nenos escoitaron o chear dunha porta abrirse. E ao veciño foron cara a porta, entraron na habitación e, de súpeto, pechouse a porta. De tantos cazos que caíron 3 lados da parede. Os nenos comenzaron a gritar socorro! E abrirse outra porta. Ao sair, atoparon unhas pegadas de sangue no chan. Eles a seguiron ata chegar á habitación dun monstro. Os nenos escoitaron uns enormes pasos. Eles, con cara de asustados, encontraron un armario e correndo meteronse dentro. O monstro era moi feo e tiña un cor de ollos brancos. De súpeto, o monstro foi caer ao armario e o abriu. Os nenos saíron correndo hacia a porta principal e pechouse. Pum! Os nenos quedáronse de pedra. Deronse a volta e o monstro estaba detrás súa. Botaron a correr hacia a ventá, pero tamén pechouse. Os nenos moi asustados miraron por todos os lados e encontraron un sótano. Correron hacia él e escondéronse. No sótano atoparon un libro, dese libro prohibido. A lenda conta que esta casa está protegida por un espírito maligno. Ese espírito chamase Huequito. É un espírito protector que non deixará a casa en paz. Se queredes vencer o monstro, tes que encontrar unha ráfaga de luz potente e alumbralo. Os nenos atoparon un canón de luz e lanzáronlle unha ráfaga de luz ao monstro. Eles saíron correndo da casa e nunca se volveron a saber nada daquela casa. Feliz San María. Muchas gracias, chicos. Chourizo con patacas. Chourizo con patacas. Yogur de caracoles. Este que está ao revés.